todos e a todas. Vamos a proceder á realización desta presentación, na presentación do ciclo de conferencias Monterrey, Literatura e Historia. Saudar os que me acompañan na mesa, José María, diputado provincial, Marco, director da área de Cultura e Deportes, gracias por estar aquí, Miguel Losada, director das conferencias, do ciclo de conferencias que presentamos hoxe. Pois para min é unha grande satisfacción presentaroxe este ciclo de conferencias Monterrey, Literatura e Historia, unha iniciativa que nace da colaboración e do compromiso compartido entre distintas entidades por seguir impulsando a cultura como motor de desenvolvemento do noso territorio. Quero comenzar precisamente por aí, poñendo en valor esa cooperación institucional que fai posible que proxectos como este vexan a luz, especial colaboración institucional, e que teño que salientar o papel da Diputación Provincial e da Xunta de Galicia, a quen les agradezco moito por súa colaboración e a súa aportación neste proxecto. Cando as administracións traballan de maneira coordinada, sumando esforzos e aliñando objetivos, os resultados, sin lugar a dúbidas, son moito máis sólidos e teñen un impacto real na cidadanía. Este ciclo é un claro exemplo de como a cultura pode ser un punto de encontro entre institucións ao servicio dun mesmo propósito, cual é o de dinamizar, enriquecer e proxectar Monterrey cara ao exterior. Neste sentido, en o apartado de agradecementos, gustaríame agradecerlle especialmente a Miguel Losada, director do ciclo, e a todo o seu equipo, por impulsar esta proposta e por apostar por Monterrey como sede deste encontro. O seu traballo, a súa implicación son fundamentais para facer realidade unha iniciativa destas características. Falamos, ademais, cando a mí me propuxeron, dunha proposta que encaixa perfectamente coa identidade do noso territorio. Monterrey non se trata só dun lugar, senón que é historia viva. O noso castelo, a nosa paisaxe, o noso patrimonio, todo conforma, creo, un escenario único que invita a reflexión sobre o pasado e a súa interpretación dende o presente. Eu creo que non hai escenario mellor. Por eso, como digo, non hai mellor enclave para acolher un encontro destas características no que a literatura e a historia se den a man. Este ciclo de conferencias permite precisamente iso, crear unha ponte entre o coñecemento histórico e a creación literaria, achegando ao público diferentes miradas sobre episodios, personaxes e contextos que forman parte da nosa memoria colectiva. E facelo aquí, en Monterrey, engade un valor especial, porque o propio espazo xa conta unha historia. Ademais, queremos que este tipo de iniciativas contribúan non só á oferta cultural, senón tamén á dinamización social e económico da contorna. Sin lugar a dúbidas, eventos como este atraen visitantes, xeran actividade e reforzan a imaxe de Monterrey como un destino cultural de referencia. Mais alá do seu xa recoñecido valor patrimonial e no gastronómico. Xa por último, gustaríame destacar o nivel dos participantes, autores de primeiro nivel que aportarán coñecemento, reflexión e tamén entretemento a través das súas intervencións. Sin dúbida, será unha oportunidade para o público de achegarse á historia dun xeito ameno e riguroso. Dentro do Concello de Monterrey queremos seguir apostando por este tipo de propostas que fortalecen a nosa identidade e nos sitúan no mapa cultural. Agardamos que esta sexa a primeira de moitos encontros e convidamos a todos, a veciñanza e visitantes a participar e disfrutar deste evento. Como digo aquí ao final, é un pouco o protocolo do que será, pois, hoy, a futura, cando a fortaleza de Monterrey este perfectamente rehabilitada. Eu creo que non hai millor anticipo, millor aperitivo que este ciclo de conferencias para que unha vez que estén rematadas as obras, pois xa podamos continuar nesta línea cultural que poñemos hoxe en marcha. E nada máis, moitas gracias a todos. Agora vai falar Miguel Losada, que vai nos contar máis polo miúdo, en que vai consistir o ciclo de conferencias. Miguel, bueno, moitas grazas. Solo podo corroborar todas esas palabras, solo podo reiterar o meu agradecemento tamén como responsable un pouco da coordinación deste evento. Como digo, todo o que acabo de escoitar, pois prácticamente
xa excusaría a miña intervención, porque non podo estar máis de acordo. De todo o equipo que durante os últimos meses ten traballado para chegar a este obxectivo, sempre consideramos que Monterrey é un lugar vivo, Monterrey é un lugar cunha perspectiva inmensa. Neste ciclo de conferencias imos demostrar incluso que América é visible desde o alto de Monterrey. O nivel, digamos, o prestixio dos participantes creo que fala por si mesmo. Por lo tanto, eu a respecto deso pouco máis teño que dicir, máis que convidar a todas as persoas que teñan un interese no futuro de Galicia, na cultura e no futuro do contexto que vemos, dos varios contextos nos que Galicia, por dereito propio, por dereito xenético, incluso me atrevería a dicir, está involucrada, pois a todas esas persoas recomendolles que se pasen por Monterrey o día 22 a 23 de maio deste ano, porque o que van a ver vai ser algo un pouco extraordinario, tanto polo enfoque que sei de boa tinta que os participantes lle van dar ao evento, como polo potencial de proxección para o futuro que non só de Monterrey como faro por dereito propio tamén de Galicia, se me atrevo a decir, da Península Ibérica, non só por ese motivo, sino tamén polo feito de que a construción dun futuro é unha tarefa colectiva, que parte de iniciativas como esta, de iniciativas nas que a cidadanía e as administracións traballan xuntas. Moitas gracias. Gracias, Miguel. Agora xa para ir echando diputado provincial, José María, algo, e tamén Marcos, tamén si, unhas palabras, por exemplo. Dar as gracias ao alcalde de Monterrey por a invitación, Marcos, sobre todo a Miguel, por o seu traballo. Estábamos vendo o programa, a calidade que trae deste programa é impresionante. O Miguel Cunfumeri, estamos vendo os datos, é un dos autores máis importantes de México na actualidade, además que unha corriente hoxe en día moi difícil de defender, que é o revisionismo, ir contra a lenda negra española e pôr en valor todo o que é a historia española, como todos o resto como José Carlos Pollato con a leyenda negra dos duendes do mundo, hoxe en día que están tan estigmatizada a conquista española, este plantel de escritores dá unha visión maravillosa da realidade, do que Dona Boa Miguel, Dona Boa José Luis por acudir estas jornadas, como sempre a Diputación de Ourense estamos para axudar e para apoiar este tipo de proxectos, nunca mellor que no Castelo de Monterrey, que foron os reyes de Monterrey, que foron os reyes de México, e con maridaxe ao final, que tamén é historia viva, que é o viño de Monterrey. Moitas gracias. Marcos, tamén se podes adiantar. Eu, por a miña parte, da área de cultura, pois, que é unha honra participar, poder colaborar neste ciclo de conferencias. A verdade é que non haberá mellor lugar que este, un escenario perfecto onde séculos de historias e crónicas pois fan que facamos unha reflexión do que somos e do que contamos. Na miña área agradecer ao Concello de Monterrey, ao seu querido José Luis, o traballo de Miguel, e agradecer tamén ao Grupo de Goberno da Diputación pois, que sempre é sensible a este tipo de eventos, e agradecer que nos deixen traballar, porque sempre, como dicía José Luis, sempre pois, pon en valor a nosa identidade e fai da nosa provincia pois, un referente do pensamento dos hombres. Así que moitas gracias a todos. Moitas gracias, Marcos. Bueno, non sei se hai alguna pregunta, alguna cuestión que formular. Bueno, tamén me gustaría, pensemos que as entidades que colaboran, por suposto, que a denominación de origen, Roberto Berino tamén participa, además da Xunta de Galicia e da Diputación, bueno, pues tamén está a denominación de origen Monterrey, Roberto Berino, Unidos pola Historia e Osos e Flamencos. Bueno, pues moitas gracias a todos estes colaboradores, e tamén temos que destacar a colaboración da Mancomunidade a través do seu secretario da oficina, do personal da oficina,
negocio da comarca de Monterrey que tamén colabora.